Si podes facerme un favor, non volvas a chamarme amor. Antes terás que pedirme perdón. Encantado direiche que non, que non che perdono, que polas noites peleo co sono, que non me ature que casi ni como. Pero ando pendiente de si sonofono. Solo espero que Benvidas e benvidas ao Instituto Ollos de Milladoiro. Nós somos o alumnado dos equipos de axuda a convivencia. Somos un grupo diverso no que hoxe vos acompañaremos unha visita polo noso centro. Aquí é un centro no que conviviremos, nos formaremos, faremos amizades e estaremos orgullosos da nosa diversidade. Porque somos diferentes, somos referentes. Por eso canto, para que me escuite. Ola, benvidos e benvidas todos ao IES do Milladoiro. Como ves, aquí hai máis de 20 nacionalidades neste instituto. Entón, todos somos benvidos e benvidas. Veña, pasamos. Aquí está a entrada, co cartel aí do IES do Milladoiro. Por aquí temos a conserxería, uns bancos. Logo por aquí está a secretaría, e por aí temos o salón de actos e a cafetería, que por aquí vimos sempre nos recreos e moitas cousas así. Este é o lugar favorito de moita xente, a nosa cafetería. É un dos mellores lugares para venir a pasar o recreo, recuperar enerxía, parar coas amistades, e este é o noso taberneiro de confianza. Hola, estou aquí para o que necesitedes. Bueno, este é o salón de actos, é por decirlo así, a clase máis grande do instituto. Aquí realízanse reunións, charlas, presentacións, actividades. Aí hai dos proxectores onde se presentan as diapositivas das charlas. Aquí, cando hai que decir algo importante ao instituto, reunímonos aquí. Ben, ahora imos mostrar onde están os departamentos, orientación e demais. Aquí tenemos a orientación, aquí secretaría. E aquí está o ascensor, que é para as persoas que non poden subir ben as escaleras ou que ten muletas. Aquí están os baños para os profesores e profesoras. Aquí está a dirección. Aquí vicedirección. Y aquí tenemos jefatura de estudio. Aula de atención educativa, por si algún alumno no se porta ben. Y pues ahí está. E a sala do profesorado. E se chove, que chova? No instituto hai moitos equipos moitos grupos, como a biblioteca, a radio, os equipos de axuda, moitas cosas. E que se fai aí? Pois diversas cousas, a verdade é que axudamos as persoas, tamén está o equipo de... Mira, justo, o equipo de igualdade. Opa. Este é o recuncho do equipo de igualdade, hai moitas cousas. Xusto no frente temos os diversos departamentos das materias e moitas cousas máis. No lado de acá temos a biblioteca e a radio. Benvidos á biblioteca. Aquí podes ler, estudar, investigar, traballar
O hasta incluso podedes encontrar un lugar para ter un poquinho de calma. Tamén se organizan actividades, clubs de lectura, exposicións. Se algún día sintes esa pena no peito, lembra que xa é dabondo todo que está por aquí feito. vamos a enseñarvos a radio. Ten que dar co que medra no fondo da alma. Aquí tedes a radio. É un lugar onde podedes falar, hacer podcast, entrevistas. E o equipo o coordina a dinamización. Aquí podes hacer o que querades, dependendo os temas. Ai, se me embarco nos soños presentes, ai, se me entrego. Este é o laboratorio de Física e Química. Aquí vimos as alumnas do Club de Ciencias a facer uns experimentos. Estos, en particular, son xabóns feitos por nós, con glicerina, botámoslle unha esencia para que hulan ben, e colorante. Aquí teñen forma de rosa, este de mariposa, e estes son os que xa fixemos de lavanda. O facemos con aceite reciclado. En este caso os anteriores eran co comprado, pero estes xa son co que podemos ter na casa e os reutilizamos aquí. Hai moitos experimentos, como plantas medicinais que curan, cultivos naturais para comprobar, pois. E logo tamén hai un taller de insectos e outro de robótica. Ben, agora vamos a ir movéndonos polo pasillo para poder chegar ata a aula de plástica e de paso poder ver os outros laboratorios. Este é o laboratorio de Bioloxía e Xeoloxía. Aquí veñen algúns alumnos a realizar prácticas. E o seguinte é outro de Física e Química, que solemos vir en segundo da ESO pois a facer experimentos ou que o profesor vexa. Intentamos vir unha vez a semana en segundo da ESO. Ben, por aquí, ao comezo do pasillo do corredor, temos a aula de plástica, onde, tanto en primeiro como en cursos superiores, vemos a realizar diferentes traballos e dar a propia materia. De feito, teñen diferentes traballos expostos, increíbles, e relacionados tamén cos cabezudos que hai fora. No gimnasio hacemos moitas probas deportivas e moitos xogos, como o fútbol, voleibol, baloncesto, pádel, etc. O deporte é unha das cousas máis importantes no instituto, ya que temos o selo da vida saludable. A maquinaria ponse en marcha. Aparte de outros espacios que temos no instituto, tamén tenemos un patio exterior, onde saímos cando fai bo tempo. Mirade. Aquí é onde xogamos a diversos xogos. Este é o lema do instituto, somos diferentes, somos referentes, xa que hai moita diversidade no centro.
Agora imos ver a última planta. Na que se encontra a aula de música. Esta aula é moi importante xa que nela se fan moitas actividades, como o club de regueifas, ou semente se usa para dar clase de música e para tocar, xa que hai un gran número de rapaces que tocan algún instrumento. Está aquí esta. A aula de música esta, e tamén temos a aula de informática aquí. E hai outra máis atrás tamén, onde traballamos con tecnoloxía e investigamos moitas cousas. E aquí esta. Isto hoxe está un pouco vacía, xa que removeron a terra para volver a sementar, pero normalmente está xa de plantas que dan frutos como amorodos ou cenouras. Ademais, temos un mariposario e aí ao fondo está a lagoa. Tamén temos un invernadoiro, só que agora en verán está ao descuberto. Aí está o mariposario. É un mariposario ecolóxico no cal plantamos plantas aromáticas que atraen mariposas, bolboretas. E por último a charca. Acompañádenos que imos ir a un sitio moi divertido. Este é o patio de columnas onde xogan o fútbol e merendan. Este é o pabellón que usamos para xogar ou para hacer educación física. Pois nada, aquí xa rematou a visita do IES Milladoiro, espero que os haxa gostado moito, que espero velos pronto porque no Milladoiro somos diferentes e somos referentes.